Decidín quedar. Ser traballadora por conta propia no réxime especial de traballadores autónomos ten poucas vantaxes, pero desde logo a de poder xestionar cando e como traballas é importante. Non é que decidas, porque estás a mercé dos clientes, os cobros e os trimestres. No canto un xefe, se tes sorte e por conseguinte encargos, tes unha morea. Iso de ser a túa propia xefa é unha falacia. Os clientes mandan, vaya que sí, pero daquela aínda podía permitirme alongar o verán un par de semanas ou 3. Nesas datas tiña poucas encomendas, sempre é así. O meu traballo ten picos no segundo trimestre e no cuarto trimestre, así que o primeiro e o terceiro son os de facturar e resistir. Ademais, ninguén na mesa da terraza do centro comercial rural fracasado quería quedar. Asentíronse en poñer reparos tan pronto como comuniquei, porque era o meu rol. Pero máis que nada, porque quedar implicaba volver a entrar na casa de Solana e recoller as cousas do avó. Tamén as da avoa, que morrera 6 anos antes, pero que a avó non deixou nin tocar. Certo é que non lle custara impoñerse, porque a manda de lobos cobardes que eran os seus 5 fillos tampouco insistiran moito. Eu sabía por qué. Dáballes un medo atroz enfrontar a verdade, esa que se materializa cando volves a unha casa súbitamente deshabitada e comezas a remexer na intimidade da persoa que morreu, que xa non se pode protexer nin de ti nin da túa curiosidade. Esa verdade irrevogable que evidencia que unha persoa que era xa non está, non existe. Nunca máis vas volver vela, ulila, escoitala, tocala. Desapareceu, pero hai fotos e ten unha cita médica para decembro gardada na carteira e roupa no cesto da lavadora. Esa verdade. Sarita, que basicamente viña de quedar en paro porque lle morrera o cliente, ofreceuse a acompañarme, pero eu quería estar soa e pedinlle que regresase a Vigo co meu pai ou con algún dos tíos. Ali tamén había unha casa do avó que desbaratar, malia que fose só un piso alugado para resolver o tránsido da viudez. Acordei co meu home que marchase axiña para Santiago. A nena tiña que volver de pasar os 15 días preceptivos coa nai e nin pensáramos en deixar reservas de auga para a comida e as gatas. O cole empezaba nun par de días. Logo desa noite no hotel de Solana, alguén debía regresar a casa. Volve ti, eu preciso quedar un pouco máis. Claro, Toni, voulle dicir aos teus tíos se teñen sitio, que xa sabes que o teu pai ponme nervioso no coche. Non solto o volante nin que lle pechen os ollos. Si, faz ben. Se quere estamparse nunha autoestrada portuguesa, polo menos que eu non quede viúva no proceso. E fiquei. Quedara sen ver o avó unha última vez, así que polo menos quería capturar o aroma da súa casa, espertar un día máis nela, sair á praza ben cedo e tomar por el o seu café con leite, lendo el periódico de Extremadura ou o Hoy. O que me dixeran na nosa última conversa que pensaba facer. Tan pronto como me solten volvo o café da mañán, que desde que me secuestraron os matasáns non sei o que anda a pasar no mundo. Deixar as súas cousas ordenadas e recollidas como a él lle gustaba. Despedirme ao meu ritmo dun tempo que marchaba con él e que sabía que de xeito ningún había volver. Agora empezas outro, díxome Miguel cando quedamos para xantar o día seguinte, logo de que a manda toda partise cara ao norte a rutina e as obrigas. O tempo de ser máis adulta, malia que tes sorte, aínda tes a outra avoa e outro avó, nai e pai. Seguramente, Miguel, o que non sei é como facelo. Non creo que esta nostalgia polo que marcha deixe nunca de pesarme, sinto que afogo. Acontece, Toni, ben sabes como foi o de meu pai, estabas aquí comigo, de súpeto e demasiado cedo. Semellou que nunca volveríamos vivir e mira, fixémolo. Lembras como te abraiou o que rimos no velorio? Incluso a miña nai foi quen. Non sei como, pero acontece. Valo ver. Non será igual, iso tamén xo digo.